Buenas noches, bienvenidos a una nueva edición de La Bitácora, el programa de tertulia debate de Popular Televisión Galicia. Hoy en la tertulia hablaremos de la influencia que puede tener la decisión de Rodríguez Zapatero de comunicar que no será candidato en las elecciones de 2012. Hablaremos también sobre la seguridad de las casas aisladas del rural, que parece que están siendo asaltadas últimamente por delincuentes organizados de fuera de Galicia. Y hablaremos de otros muchos temas que seguramente serán de su interés, como de su interés va a ser la entrevista que tenemos a continuación y que, como siempre, ocupa nuestra portada de hoy. Hoy a una persona muy interesante, es político, podríamos decir que es un animal político y podríamos decir también que es político químicamente puro. Lleva desde el año 1968, fue concejal, alcalde de un pequeño pueblo de Ourense, fue senador, en la actualidad es presidente de la Diputación de Ourense y está aquí precisamente para comentarnos sobre uno de los logros más importantes conseguidos por la Diputación a lo largo de su historia. Él es José Luis Baltar Pumar. Don José Luis, buenas noches. Muy buenas noches. Y bienvenido. Bien hallada. Bien, pues sobre su vida política desde el año 1968 y que sigue en activo. Fue presidente del Partido Popular de Ourense hasta el año pasado. Ahora sigue desde luego en política, sigue siendo, va de número 2 en la candidatura por Ourense, presidente de la Diputación. Y bueno, pues el gran logro que tenemos, que bueno, los ourensanos, yo diría que los gallegos, porque en definitiva viene para Galicia, pero en concreto para los ourensanos, ¿no? Sí, xa que me citas esa frase, cuando estaba don Manuel Fraga en Galicia presidindo durante tantos anos a Xunta de Galicia, un día díxome no seu despacho de San Caetano co que era bo para Galicia era bo para Ourense. E eu dixenlle que non estaba de acordo. Co que era bo para Ourense, sí que era bo para Galicia. E neste caso, precisamente, como este logro é moi importante para Ourense, é tamén moi importante para Galicia. Eu creo que con este... Perdón, el logro es que la empresa británica de coches Xero... Exactamente, que se ven a implantar na provincia de Ourense para fabricar un coche eléctrico de 3 plazas e que, desde logo, cos estudios de mercado que teñen, vai a ser un logro moi interesante, porque a fabricación, de momento, está pensada para 20.000 automóviles dese tipo anuales. O que non quere dicir que tamén se paren neste tema. A nos exíxennos unha reserva de solo industrial de 50.000 metros neste ano 2011, outros 50.000 metros no ano 2012, e o que se nos dice que tamén teñen que ter a posibilidad de poder facer unha ampliación. Por que? Porque entendemos que se os estudios de mercado que teñen vai marchando tan ben como figura neste momento ou como señalan neste momento, pois o que terán é que fabricar moitos máis coches diarios. E desde logo é un logro que desde Inglaterra que pensen en Ourense para poder instalar esta fábrica. E tamén teño que dicir as dúas cousas que dixen na súa presentación. A primeira delas é que isto sí que é fomento de empleo. É dicir, cando hoxe estamos nunha época que o paro florece, por decirlo de alguna maneira, por todas partes, o que unha fábrica que vai a ter no ano 2015, 2014, 2015 vai estar xa con máis de 1.000 traballadores na súa factoría de Ourense, e que incluso para esa data xa pode aumentar, eu creo que iso é o que lle podemos chamar creación de empleo, que hoxe non abunda. E despois tamén que é un logro da Xunta de Galicia, que hai que dicilo, porque o plantexamento que se lle fixo a Diputación de Ourense xunto ca empresa a Xunta de Galicia, co plan Impulsa Ourense, do que se está rindo permanentemente a oposición e que non dá frutos, pois aí temos para Ourense o primeiro fruto do plan Impulsa, unha fábrica que vai a ter máis de 1.000 traballadores no seu primeiro inicio. Para callar bocas, como para callar bocas fue el comunicado del propio presidente de la firma Xero, porque cuando dieron ustedes la noticia, hicieron la presentación, pues decían que si era una baltarada. Enseguida empezaron el Partido Socialista y el BNG a decir que si no era cierto, que si no estaba nada seguro, que iban a investigar, que iban a pedir documentación, y fue el propio presidente de la firma británica quien envió el comunicado diciendo que eso era así. Enteráronse, a oposición enterouse de que estábamos facendo as negociacións e xa me pediron explicacións na Diputación e, por suposto, non llas din,
porque eu sabía que non se fai con boa intención, que o que se quería, normalmente nestes casos, basta que viñera a fábrica da miña mau, porque teño que dicir así, da miña mau e do Inorde. Eu non me quero atribuir os méritos eu personalmente, porque é dun equipo que traballa na Diputación Provincial e que contactou con estes señores, que os trouxo aquí, que foron alá, que estuveron en Madrid, que visitaron polígonos, que visitaron zonas e que fixeron un plantexamento. E a Xunta de Galicia nos non demos a noticia hasta que a Xunta de Galicia se comprometeu. A Xunta de Galicia analizou o proxecto, a Xunta de Galicia cos seus especialistas deronlle o ok este proxecto, o presidente da Xunta de Galicia e o conselleiro de Industria cifraron nun papel o que eran axudas que se podían conceder, a empresa deuse por satisfeita con esas axudas e entonces automáticamente se deu a noticia e se firmou naquil intre a carta de intencións que garantizaba os apoios da Xunta de Galicia a esta empresa. E máis, nesta semana que ven, co anunciou ayer o propio conselleiro de Economía en Ourense, esta semana que ven, me parece que son os días 11, 12 e 13, os técnicos do IGAPE, xunto cos técnicos do Inorde, desplázanse a Inglaterra para analizar ali in situ como están os estudios, como está todo o que teñen que facer, que programa teñen, en condicións, porque queren conocer a empresa no propio lugar de nacemento onde está. Creo que van a China dentro de uns 10 ou 15 días tamén. Eu creo a única que temos é unha garantía dunha xente moi seria que apostou por Ourense e cos de Ourense non lle vamos a fallar. Nos dixemos xa onde se iba a ubicar esta fábrica, pero tamén xa lle dixemos que se xurdía algún problema que fose de difícil solución, temos dúas alternativas máis na mesma provincia de Ourense para resolver o problema. É a propia empresa a que decidiu onde lle conviña que fose a fábrica e nós fixemos todas as xestións para tela aí. Por lo tanto, eu creo que é un motivo de satisfacción, porque hasta ahora todos os proxectos que manexamos na Diputación Provincial con respecto a temas de motor, como era a Ciudad do Motor, como era eso que queríamos facer en Verín, pero nunca houve compromiso. É dicir, que nos fallou aí? O compromiso das institucións. Era un proxecto a Ciudad do Motor moi importante, de moito gasto, e tiñamos que contar ca Xunta de Galicia e co Goberno Central. Ningún goberno da Xunta de Galicia, nin o que estaba antes do Partido Popular con Fraga, se comprometeu nese tema, non se comprometeu despois o bipartito que se había presentado o mismo proxecto e que se lle había dito que era un proxecto moi ilusionante para Ourense. Anxo Quintana naquele tempo pediron un mes ou dous para estudiar e contestar, ainda non contestou no día doxe e, por tanto, aí vemos que non había posibilidad. Pero agora que veo o Plan Impulso Ourense, efectivamente, empezamos a traballar neste proxecto porque queremos que vai ser unha realidad. Hai que decir que es un proyecto moi goloso, tan goloso que lo querían en outras partes de España e de fuera de España. E de fuera de España, porque hai que pensar que tiñan ofertas de Europa, de países de Europa que o querían levar, e de España e de moitos máis. E digo máis, e despois de que anunciamos o día 23 de marzo públicamente, houve alcaldes de outras provincias de Galicia que se dirixiron á empresa ofertándolle cousas e ventaxas para ver se non podían levar ali. Nos confiamos que efectivamente estes señores pensaron en Ourense, creo que están satisfeitos de haber encontrado en Ourense as persoas cas que negociaron, e isto eu creo que lle vai dar unha volta moi importante á provincia de Ourense. E o que eu dicía, dixen xa fai uns días, é o inicio. É dicir, que esta empresa ten máis proxectos. Esta fala de máis cousas todavía. E ademais queremos, exactamente, queremos alrededor desta empresa montar outras cousas, e estes días estamos recibindo chamadas de xente para saber da veracidade deste proxecto, porque xa queren poñerse en contacto para iso. Porque ademais non é solo que esta empresa vai a ter 1000 e pico postos de traballo. O máis importante non é que vai a crear outros, sino que vai a ser capaz de axudar a manter outros postos de traballo que hai en empresas suministradoras ou auxiliares da automoción que están fabricando cousas e que de momento poden participar tamén en fabricar componentes para este coche. Por lo tanto, son 1000 e pico empleos, pero aparte de eso é unha carga de traballo para outras empresas que ao mellor poden seguir contratando máis traballadores porque hai unha carga de traballo importante e porque vai a ser precisamente as que estén cerca de onde está esta fábrica. ¿Cuánto tiempo de gestión para calcular un pouco el trabajo? Bueno, nos realmente, cando se empezou a tratar seriamente este tema, foi no mes de setembro.
mes de setembro de 2010. É dicir, foi cando tuvemos noticias no verán, sabíamos que había isto, pero eran todos rumores, non sabíamos ben con quen había que contactar, pero contactamos no mes de setembro e a partir dese momento vimos unha disposición tremenda por parte do fabricante e desde logo dixemos isto non o podemos deixar escapar e vamos a facer os sacrificios que sexan necesarios para que isto veña para Ourense e se quede en Ourense. Y además hacerlos ya, porque sí, están iniciando las obras ya, inmediatamente, ¿no? Exactamente, estamos traballando a todo meter para ter todo preparado e aparte deso, para facer os prototipos, que é o primeiro que teñen que facer e que van a empezar no mes de maio, xa temos os locales alquilados, preparados para facer, porque antes de empezar a fabricación en serie do automóvil hai que facer os prototipos, hai que probalos e incluso se vai facer unha volta ao mundo con ese coche que vai a salir do Ourense. Ese coche, un dos prototipos que se vai a facer, vai a salir do Ourense dando a volta ao mundo. Por tanto, eu creo que estamos colaborando, parécenos unha xente moi seria, unha xente moi traballadora, un proxecto moi interesante e que esperamos que salga pa diante, pois, é dicir, por nós non vai a quedar. Eu casi podo, ou sin casi, garantizar que o empresario que o fabricante deste modelo, que desde logo está ilusionado e aposta por Ourense, pero con todas as da lei. Cree que dentro de unos años, pues Orense realmente no será de las últimas provincias, sino que empezaremos a mellorar. Puestos, nunca, ¿no? como dicimos aquí na nosa terra, nunca é tarde se a dita é boa. Bueno, pois unha vez por todas, que sempre perdeu Orense nestes temas, sempre houbo, pois iso, avatares que nos levaron a cousas que ao mellor estábamos inclinando hacia aquí, pero apareceron outros con millores ofertas e as levaron. Nos o que queremos é decir o que ten como norma ou debe ter a Xunta de Galicia neste momento, que Galicia é toda unha. Non facemos nada se só desenrolamos a Galicia Atlántica de Coruña e Pontevedra e se non nos acordamos do interior que é Ourense e Lugo. Claro, necesariamente hai que facer algo. Galicia é toda unha. Claro. É como un corpo único. Non vale que o meu brazo dereito funcione ben se o esquerdo teño tuñido. Ou non vale que a miña cabeza este ben se o corpo falla ou o corazón falla. Temos que preocuparnos de que Coruña, de que Pontevedra, de que Ourense e de que Lugo teñan o desenrolo que hai que ter, porque iso é Galicia. Cuatro hermanas bien avenidas como son en realidad. Bien, me dicen que nos quedan 3 minutos, pues tengo que preguntarle cómo va la campaña, cómo se presenta, cómo cree que va a influir, esto lo vamos a comentar luego en la tertulia, el que, bueno, Rodríguez Zapatero haya dicho que no será candidato en la campaña ainda non se empezou. No, pre-campaña. Pre-campaña. Eu creo que vai estupendamente, estamos preparando a campaña, eu teño unhas grandes esperanzas nestas eleccións municipais, creo que ademais son unhas eleccións municipais que van a marcar unha pauta para outras eleccións que vai haber, e se me pide que lle comente o xesto de Zapatero, pois digo que é unha posta en escena da que nos tratan de convencer do que non é verdad. Outra mentira máis do Partido Socialista. Por que digo isto? Porque a min pareceríame moi ben que o señor Zapatero, igual que fixo Aznar, que anunciou con moito tempo antes, moitos anos antes de que as dúas legislaturas que terminaba. O señor Zapatero non anunciou. O señor Zapatero, cando ve que as enquisas lle fan mal, cando ve que o seu partido quere o recambio, e cando ve que non pode fazer, agora dice que dúas legislaturas que lo tenía pensado ya. Non. Eso é outra maniobra da propaganda socialista que non nos vai a tapar os dedos, que non nos vai... Mire, se hoxe cambiaran as enquisas, era capaz de dicir que non había dito eso e que se volvía a presentar. Por lo tanto, non hai nada que facer. Eso eu creo que está sentenciado. O que eu digo é que o PP non pode vender a pel do oso antes de cazalo, entendido, hai que facer as eleccións, pero eu creo que despois dun goberno, aquilo que nos decían os socialistas cando era do 11M, do 14, que nos decían que un goberno que minte os españoles non merecía un minuto máis. Bueno, pois mira, levamos 7 anos que van facer os 8. A grandes dosis. Eu non sei, dosis. Bueno, eu creo que eso non vai por dosis. Eso dannos o botellón completo de cada vez. É dicir, o que tiñamos que repartir, o que tiñamos que tomar unha dosis un pouquiño, unha cucharadiña cada día, resulta que nos fan tragar o botellón un día e o día seguinte outro botellón exactamente igual. Eu creo que eso tense que acabar e que temos que facer, porque ademais
xa demostrou o Partido Socialista e o goberno do Partido Socialista con Rodríguez Zapatero que non é capaz de solucionar o problema aquí, non é capaz, nin que as medidas que tomou, nin que as que vai a tomar, porque a máis toma as medidas, e os 8 días cambiamos, damos para atrás, volvemos para diante. Eu creo que necesitamos un goberno serio e, sobre todo, necesitamos que falen os cidadáns. Esos cidadáns dicen que siga o Partido Socialista, encantados. Que dice que siga o Partido Popular, moito máis encantados. Don José Luis, que estamos ya llegando al final. ¿Qué hay de estas leyendas que Baltar coloca en la Diputación de esta manera? Y otra cosa, dos preguntas ya en una, brevemente. ¿Qué hay de estos ayuntamientos que parece que inflan los censos y que están justificados o no? Baltar en la Diputación aplica las normas de contratación que tiene estipuladas la Diputación y aprobadas por el Pleno al pie de la letra. Por lo tanto, el que dude de que alguna colocación de las que se hace no reúne los requisitos o no cumple la ordenanza de contratación, no tiene más que denunciarlo. No hay problema. En cuanto al tema de los censos, mire, eran 35 concellos. Agora xa só quedan 2. E dos 2 que quedan, un é de PP e outro é do Partido Socialista. Mire que pronto se debilitou esa burbulla que andaba por aí. Pero vai aparecer algo máis, que vai aparecer que alguén do Bloque Nacionalista Galego que ten tanto interés nestas denuncias, me parece, deronme os datos esta mañá de palabra, pero vou non recibir por escrito, que me parece que ao mellor ten algún pecado, dices, feito en eleccións anteriores que é moi difícil de xustificar. Eu digo que o que está mal feito está mal feito, e defendo sempre que a lei de empadroamento está moi clara. O que non se cense de acordo ca lei de empadroamento podes encontrar cunhas dificultades. Eu puño o exemplo meu. Eu non podo estar censado no Grove, e teño casa no Grove e vou ali no mes de agosto, porque a lei para empadronarse está moi clara. Eu teño que estar censado en hora. Nin podo estar en Nogueira de Ramuín, nin podo estar en Esgos. Si temos esa idea clara, que non xoquen con nos os políticos e non nos dediquemos a molestar aos cidadáns para dicir, a ver se me ves para ali que me votas, cambio o censo. Esas cousas hai que deixar. Xa, eu creo que a democracia leva moito tempo e xa temos que ser un pouquiño serios e, sobre todo, non apadriñar estas cousas que se están facendo. Porque outro día dicían que cando se falaba do tema de Xinzo, de que a min me interesaba que os votos de Ourense pasaran para Xinzo. Pero se a min os votos para a Diputación valen o mismo en Ourense que en Xinzo, se é o mismo partido judicial, por tanto, eu non podo intervir nesas cousas. Pues nada, leyendas urbanas de políticos. Muchísimas gracias por haber venido a la bitácora y le esperamos. Gracias a ti, cuando queirades estou a vosa disposición e moitas gracias, sobre todo, aos televidentes por aguantarme. Muchas gracias. Gracias a ustedes por acompañarnos a lo largo de la entrevista. Paramos un momento y volvemos enseguida con la tertulia. Hasta ahora mismo.